Ahora sí. Que preciosidade, que preciosidade. Que bonito. Benvida ao Xebra. Ostra, que bonito. Antes a Figueira, por iso hai unha Figueira aí no medio. Foi un restaurante. Bueno, un restaurante bueno, Imposible que mellor que isto. Imposible, por lo menos con peor decoración seguro. Sí, bueno, sí. Non tiñas pintadas estas. Que moitísimas gracias, aparte que mira que eu viví moito tempo con moitas desas mulleres. Con moitas desas mulleres. Algúnas das que salen nesas fotos son amigas miñas. Ben, pois tú estás como na casa. Entón estou na casa. Moi ben. Bueno, moitísimas grazas, estes recebementos, mamá. Gracias. Moitísimas grazas, de verdade. Vale, antes de presentar a SES, como se fixera falta presentar a SES, claro, vou dicir unhas palabras que preparei, xa que as preparei, vou nos decir. Despois, pois, eu non quero falar máis do que me leve esta carilla, vou abrir un turno de preguntas, quero que me preguntedes todo, o que queirades, e o que ela queira responder, claro. Todo. Todo? Sí. Dios. Tumba abierta. Sí. Vale, grazas por estar aquí. Gracias a ti. A Burela, sei que coñeces Burela, sei que eres un bon amigo en Burela. Sí, señor. Non podo estar aquí, pero sei que o tes. Tanto para a xente que está aquí como para a xente de Xebra é importante que estés aquí. Básicamente porque non hai tanta xente sempre que facemos. As bus socio vai caer seguro. Entonces, nada, presentación biográfica non vou facer, non merece a pena, que decir, todos conocemos a SES, sabemos todos e todas quen é SES, conocemos a súa trayectoria e o que representa, claro. Pero sí que me gustaba facer unha reflexión desde que me dixeron, o sea, desde que conseguimos o Iván, o xente, o rapaz que traballa con él, me dixo que isto podía ser realidade. Eu quería que isto o fixera Maseda. Maseda non pode estar aquí hoxe, entón tocou me fazer. Entón, Dios, vin, escoitei todo o que se podía e máis. Además, eu entro en focus e son un pesado. A miña parella está, son un pesado. Entón, quería facer unha reflexión antes, dicindo algo así como que vivimos un tempo no que todo pasa demasiado rápido. A música tamén. Escoitámola casi como quen fai scroll ahora mismo. Entonces, unha canción tras de outra, sen tempo para quedar nunha, sen tempo para tocala, para pensala, para vivila de verdade. E iso exactamente o que o sistema creo que quer de nós. Que algo pase tan rápido, tan fragmentado, que non teñamos tempo para pensar. Porque se non pensamos, non damos guerra. Entonces, nese contexto, creo que ti faz algo bonito con isto que acabas de presentar, ou que acabas o outro día en Santiago, que é tirar do freno de mão e dicirnos a todos, parade un momento. Entonces cambias de formato, de repente, traesnos un libro disco, que é palpable, que podemos tocar, que podemos ler, que nos recorda a algúns os vinilos, outros os CDs, que abríamos, que víamos as letras, que víamos as fotos, e que eso nos dices un pouco tirade do freno de mão. Entonces, creo que o faz non por nostalgia nese sentido, sino por conciencia. Creo que todo o que faz eres moi consciente do que faz, quer dizer, non creo que te movas moito por sí que por arrebato, pero pensado. Entonces, claro, non é o mismo, non é o mismo rebelde sin causa que insumiso. O insumiso ten unha causa moi pensada. O rebelde, vai. Correcto. Estudiei, verdad? Sí. Moito. Michi. Entonces, aí dasnos un termo moi bonito que é a incerteza, pero non unha incerteza desde a parálisis nen desde o medo, senón dun espazo onde poder crear, onde poder pensar tranquilamente e poder crear. Entonces, nada,
grazas por vir, e para abrir, quero facer unha pregunta. Se houvese unha incerteza no que todas e todas tuviéramos que vivir, cal sería a túa incerteza? Bueno, a incerteza inherente á vida, non? É dicir, hai unha incerteza colectiva contextual que é actual, non? Que é unha incerteza máis centrada en cuestións exclusivamente político-económicas e o impacto social que esta realidade político-económica ten na cidadanía global, non? Neste caso. E por outro lado hai unha incerteza individual inherente á propia vida, é dicir, eu sempre digo, e digo nunha das cancións que fago, que hai como para min a monarquía que nos goberna a todos, eu creo que o verdadeiro rei e a verdadeira raíña, non? Sin hemofilia e sin deficiencias mentais, son o tempo e a componente azarosa, non? O tempo por un lado, que todo o pode, que todo barre e que todo cambia e que todo cura tamén, e por outro lado a componente azarosa, que é constitutiva dunha incerteza inherente á vida. É dicir, o estar onde tes que estar cando tes que estar, ou estar onde non tes que estar cando non tes que estar, non? A incerteza, a vida é incerteza. O que pasa é que o ser humano é tan vaidoso e tan egocentrista que sobreestima moitísimo o seu poder e a potestade sobre o propio destino. A potestade sobre o propio destino é mínima, mínima, desde a infancia ata a idade adulta. A inconsciencia desa falta de potestade nos nenos é total, e nos adultos é total e ademais totalmente obscena, porque nos nenos é total pero inocente, en nós é total pero necia, porque a pouco que reflexiones tes que saber que a túa potestade sobre a durabilidade da túa vida, é nula, prácticamente. Claro, iso ven un pouco da teima que dices, falo sempre do ser humano, sei que gusta a antropoloxía, de querer como controlalo todo, ter todo baixo control. Bueno, é que conseguimos cousas incríveis, non? Eu non estudei música, en verdade eu estudei antropoloxía, eu estudei filoloxía e antropoloxía. Eu unha cousa que penso, non? Sempre digo que a filoloxía é unha disciplina que adoro e que me gusta, non? Eu sempre digo aos meus colegas informáticos, digo, estes son os putos pringaos, tío. Verdade, tío, a linguaxe, eso é o gran invento, é incrível, non? Que eu... Ainda que gana máis que a todos nós, pero... Bueno, se tes en conta canto de linguaxe hai na manipulación política, gaña bastante máis a linguaxe. Sí, correcto. Pero... Despois falaremos disto. A antropoloxía é algo maravilloso porque, mira, ti pensa en que momento chegamos nós de ser 4 simios, bueno, que agora estamos volvendo a iso, ¿no? Pero 4 simios que tiñan que recolectar froitos salvaxes a construir unha estructura incrível, ¿no? Estructuras concretas e estructuras abstractas, ¿no? Estructuras de pensamento, incrível, ¿no? Efectivamente, a vaidade do ser humano, bueno, pois, se nos comparamos con outras especies, bueno, un poquinho justificada está, efectivamente, nos evoluímos moitísimo máis. Agora, de aí a considerarnos un pouco a olvidar a nosa parte animal, ¿no? E a nosa parte de compañeiros de seres vivos, ¿no? De vida, pois, bueno, pois hai un treito grande, ¿no? Pero sí, bueno, eu sempre digo que hai unha cousa que, non o digo eu, ¿no? O de eu sempre digo unha coletilla que despois me vexo nos vídeos e digo, fua, ao final, eu vendo latín ego, non somos egos, cada un de nós somos egos, somos os protagonistas da nosa vida, vemos a nosa vida como nas películas, non somos a cámara. Entón, é normal que sexamos ególatras, tendemos a iso, solo hai a opción de intentar día a día, intentar sair de nós, non? E intentar vernos obxectivamente, cosa que é absolutamente imposible en tanto en canto somos suxeitos, non obxectos. Nós non somos obxectos, nós somos suxeitos. Entón, a subxectividade e esa tendencia a egocentrismo e, polo tanto, a veces un pouco a egolatría e un pouco a vaidade, pois é inherente a nosa propia condición, non? Só non podemos paliala. Claro. Desde ese punto de vista tan subxectivo, quer dizer, eu tamén vou dicir eu gústame pensar que conocernos como individuos primeiramente fai que creamos unha sociedade todos xuntos mellor. Creo que neste disco apelas moito a isto, apelas moito a que vamos parar, como sociedade podemos facer
algo mellor, construir algo mellor todos xuntos. Isto é unha reflexión sin pregunta para que... Tamén che digo unha cousa, algo mellor do que temos non é difícil, que tampouco nos temos que dar tanto mérito, porque eu, sí, o sea, efectivamente, onte tive unha inmensísima sorte de que eu que nunca acepto premios, de feito, nunca me presento, bueno, de presentarse a un premio xa me parece increíble xa, eso sí que absurdo, pero apuntarse, ¿no? Pero teño incluso exixido que me quitasen de nominacións. Pois onte recibín un premio que me fixo moitísima ilusión, que foi do Colexio de Traballadores Sociais, e tiven a sorte de coñecer as primeiras presidentas, que como sempre, por suposto, as mulleres na asistencia e no coidado son prácticamente únicas, o sea, de 25 presidentas que tivo esa asociación, 25 de 25 foron XX, e no auditorio pois había non sei, 90-10, non? Pois tiven a sorte de coñecer tías de 99 anos, tías de 90 anos, tías de 85 anos, que sacaron esa licenciatura adiante, bueno, o diplomatura, non sei, esa titulación universitaria adiante, e que viviron unha sociedade, non sei se non encomiable, pero en moitos aspectos eu penso que mellor, non en tanto que digamos, observar e facer unha análise obxectiva, non? De certos dereitos adquiridos que cuidado cos dereitos, porque os dereitos están sobre o papel, pero despois hai que velos na rúa, esos dereitos. O papel é moi traizoeiro, non? Porque ademais, como di o meu profesor de gramática histórica, non olviden nunca vostedes que o papel terma do que lle ponen en riba. Claro. Independentemente do que sexa, pero estas mulleres viviron unha sociedade que o que sí que creo que se pode afirmar sen temor a equivocarse é que era unha sociedade máis profunda, menos unidimensional, en que a xente coñecía máis a vida. Hai un ensaio moi interesante, hai moitas cousas que non comparto, pero das cousas máis interesantes que leín últimamente, hai 2 anos, hai un ano, un ensaio dunha filósofa, bueno, dun filósofo que agora lina como muller, Beatriz Preciado, chamase Disforia Mundi, que fala que na actualidade non se pode falar do poder en termos de violencia coercitiva legal, non? Ti cando estudas en filosofía ou antropoloxía, en que consiste o Estado? O Estado como realidade xurde a partir do poder da violencia coercitiva legal, é dicer, de que ti teñas forzas e corpos de seguridade ao teu mandato que poidan exercer a violencia sobre a poboación de maneira legal, non? É dicer, de maneira legal, que non sexan castigados por isto, non? Entón, esta antiga concepción do poder, que xa é antiga, de aí un pouco na Anda na Incerteza, todo o que reflexiona na Anda na Incerteza, que é sobre o cambio de paradigma que estamos vivindo. Nos estamos vivindo un cambio de paradigma que eu, desde o meu humilde punto de vista, considero moi superior ao cambio de paradigma que se viu ca revolución industrial. A revolución digital ten todos os impactos e moitísimos máis, incluso sobre a nosa propia cognición. Entón, é moi interesante neste ensaio que se fala de que xa casi está obsoleta esa lectura da xerarquía e do poder en termos de apropiación da violencia coercitiva legal, porque non vivimos nunha sociedade en que o poder se exerza xa en termos de violencia, sino en termos de adicción. É dicer, a nós xa non necesitan introducirnos heroína, porque nós xa temos uns dispositivos que nos anulan, dos que somos absolutamente adictos e que ademais lle xeran moitísimos beneficios. É dicer, compramos esos dispositivos a prezo de ouro, matando nenos como estes que están aquí para conseguir os minerais que se necesitan para fabricalos, e non necesitan anularnos, non necesitan introducir determinadas sustancias para matarnos, como introduciu o Estado español nos anos 80, porque non foi Laureano era máis de Rigui que de... E simplemente somos unha sociedade de yonquis, somos unha sociedade de yonquis absolutamente abducidos, e aí é que me lío que flipas, pero vou a chegar a algún sitio, e aí é onde eu creo que o retroceso é total. É dicer, había unha sociedade de xente que tiña moita dificultade para loitar contra a violencia e contra un poder real, físico, material,
pero que tiña toda a súa abstracción, toda a súa potencialidade, toda a súa capacidade de ilusionarse, de crear utopías e de unirse intacta e incluso efervescente, e na actualidade todo o contrario, non? É moito mellor e moito máis efectivo como anulación cortarche as mans e poñerche aquí poñerche aquí todas as ferramentas do Lidl, de cando está o Lidl en oferta, pero cortarche as mans que deixarche aquí un martelo con toda a túa forza. Vas a facer moitísimo máis con esa precariedade do que se te anulo a ti. A clave é anular o individuo, sempre. Entón, nese sentido, estamos moito peor, moitísimo peor. Fai unha recomendación, Vivir la utopía en YouTube. É un documental que me engancha un pouco co que dice esta muller. Cando non había nada, había ilusión. Sí, bueno, sí, non o vi, aparte non o vi, pero aparte hai unha cosa que sempre digo, no? Hai un gran gol que nos metió esta sociedade, que sempre reflexiono sobre iso, como nos meteron ese golazo, e eu vexo que eu creo que está na base de unha das tamén dunha das grandes fracasos da esquerda, non? Pero isto xa non é algo que teña nada que ver con a incerteza, pero que é como nos meteron o golazo, tío, este un golazo, de considerar que... O sea, eu teño 43 paus, non? Xa non teño 25 paus, nin... Notase no disco tamén, Sí, sí. Non pa máis, quer dicir, senón... Sí, por suposto. Creo que vas... a calzón quitado, pero creo que vas a calzón quitado en plan que xa che suda todo... Non, sempre me sudou, todos os xeitos. Sí, pero creo que é unha maneira... A ver como explicar. Sei que sempre che suda, que utilizei antes a palabra... Coño, teño 43 anos, se sigo sendo igual agora e non evoluín nada, tío, tírome dunha ponte. Pero creo que é o normal, tío, ou peor. Creo que é normal ou é peor. Claro, que aí abriríamos outro melón, pero... Claro. Vou dicir rápido a utopía. A utopía, cuidado con unha cousa, porque... Claro, é normal, vas cumplindo anos. Aquí hai xente que peina máis canas, xente que peina máis canas, eu tamén peino canas, de feito, deixeime de tinxir para que se me viran. E é verdade que vas acumulando experiencias, esas experiencias levan consigo relativización, sobre todo, como di miña nai, se tes algo de alcance, ¿no? Relativización, pero necesariamente non ten que levar consigo descreimento, e sobre todo que non ten que levar consigo, e isto non me parece unha opinión, senón un dato, é cinismo, é dicer, cando escribo sigo escollendo a utopía, eu digo nos concertos de broma, pero é verdade, eu tuve a mala ou a boa sorte de nacer romántica, no? Miña nai sempre dixe, a nosa Sesi é abogada de pleitos pobres desde o día que naciu, no? Efectivamente, eu era das que miña abuela pejaba a miña prima e dicía, pejame a min tamén, no? Eu xa era así, no? Pero non considero realmente que eu crea na utopía por ser así. Son así a maiores, no? Eu creo, honesta e humildemente, que creo na utopía porque sempre intento paliar o meu romanticismo con dúas cousas, que a actitude crítica e a perspectiva histórica, que creo que é o único que pode servir de brúxula a calquera individuo e a calquera sociedade. Eu teño 43 anos, estudios superiores, veño dunha familia humilde, monoparental, miña nai quedou viúva con 28 anos, como seguramente, por desgracia, moitos de aquí, porque aquí traballase moito no mar. Unha familia de recursos, a mí nunca me faltou de nada, pero recursos precarios. Eu tive acceso á educación superior. Eu puiden abrir unha conta corrente sen firmar el maromo. Eu podo me casar con unha señora se me quero casar con unha señora. Eu podo levar o meu fillo ou a miña filla a ter un tratamento oncolóxico sin necesidade de levarlle huevos nin jaliñas ao médico. Eu teño moitísimas cosas que conseguiron os señores que están nas cunetas sin identificar que hai 40 anos eu non podería ter. Que hai 40 anos era unha utopía. Era unha utopía. Eu son a materialización de unha utopía. Eu son a proba vivinte, como muller con vida real e non escrava, de que a utopía é posible, non? O que decía Marcuse, seamos realistas, pidamos o imposible. Cal é o grande triunfo do sistema? O grande triunfo do sistema é facernos creer que, efectivamente, esa crenza no mundo mellor é unha cuestión romántica, é unha cuestión inxenua, naif, cando nós, como sociedade antonte, porque nós non somos Suiza, nós non somos Francia,
Nós non somos nin sequera o Reino Unido. Antonte! Nós vivíamos moito máis parecido a calquera país do Mediterráneo, da África, do norte de África, porque en realidad somos un país do norte de África, que esa é outra cuestión, bueno, e como tamén nos meten ese rollo racista, que de sociedades coas que nos comparamos, bueno, un pouco porque tamén eu creo que porque ao final vivimos na ficción, non? Pero a utopía, a maioría das persoas que estamos aquí, porque sempre pregunto aquí, xente da Casa de Alba non hai, non? Entón, a maioría das persoas que estamos aquí estamos vivindo a utopía non dos nosos dos nosos avós, joder, ou dos nosos pais. Entón, como nos meteron o golazo de pensar que somos máis intelixentes se vivimos na ceira levantada e sendo cool, aquí todo mundo é cool, cando nós somos a prova vinte unha e un de nós de que a utopía existe. Eu son utopía. Esperaba encenderte, pero encendiste. No. Quería esto, Son paixonal, eu son paixonal. E vou te fazer unha pregunta, pero xa respondiche que nombrabas moito a palabra utopía, pero xa vexo porque nombras, porque cantas moitas veces a palabra utopía. Porque crees nela, porque te ves reflexada nela. No, e por iso e porque, joder, é que, en verdade, a nivel, o sea, eu son unha persoa humana, obviamente, e eu necesito, sabes, cada un necesita as súas cousas, eu necesito iso, porque é que senón, en realidade, eu creo que me suicidaría, honestamente, pediría eutanasia tamén. Honestamente, é dicir, cando digo isto, digo tan honestamente que en serio, se eu non crese, se non creyera en la locura, en la razón del equilibrio, que cosa fuera la maza sin cantera, que decía Silvio Rodríguez, tío. Si no creyera en quien me escucha, si no creyera, ¿qué cosa fuera? O sea, ¿no? Lo que pasa es que estamos tan acostumbrados tamén a escena, non sei, creo, a unha escena, eso, a ese rollo cool, ¿no? Que nos convenzan de que a arte é cool. Es increíble, o sea, eso é outro golazo. O sea, a arte cool, pero como arte cool? Se a arte nace da profundidade e a profundidade é sempre complexa, poliédrica e miserable e luminosa, ¿no? A arte é o máis hot que existe, a arte é a manifestación da nosa grandeza, da nosa miseria, da nosa realidade e de todo o que nos une, que é brillante, pero que é sanguento e sucio e, sabes, entón, ese rollo un pouco de a xente que sobrevoa a realidade, non? A verdadeira arte e a arte que cambiou a historia da arte, da IDEM, na música, foi sempre hot e sempre marginal. De feito, a grande maioria dos artistas que hoxe encomiamos e que os cool encomian non serían invitados ás festas dos cool se estiveran vivos. Sí, totalmente de acordo. Enlazando con isto, entón, a arte e a cultura, crees que sempre ten que ter un componente político, que sempre é un componente político? A arte política, porque a arte non a fan os koalas. A arte fan aos seres humanos, e os seres humanos son políticos. A política non é un señor teñido de rubio dicindo tonterías. Entendes? Sí. Onte decía, tamén decía, no, é que ese é outro gol que non podemos permitir que nos... Había onte decía un ministro francés, decía unha cosa moi interesante, decía, cando se mete un payaso en palacio, o payaso non se vai convertir en rei, o palacio vai se convertir nun circo. Pero isto non, o sea, isto non quita que a política exista e que teña un significado e que teña unha base teórica e que exista como tal. Vouche poñer un exemplo, a ver se é un pouco pillado por pinzas, pero non é demagoxia. Na historia da música e das artes, en xeral das artes máis sociais, a música e o audiovisual principalmente, sempre houve arte e entertainment, non? É dicir, ninguén confunde un perro andaluz con Rambo. Ninguén confunde La Jaime con Borrachera en Las Vegas, ou como cojones se chama eso, non sei como chama, non?
Da mesma maneira, ninguén confunde desde a música popular á música culta, ninguén confunde nin a Bach, nin a Silvio con las jeja de G de Gebetu de Gebre, non? É dicir, somos, evidentemente, marcar a liña sempre un traballo moi complexo, unha empresa inabarcable, pero en xeral, grosso modo, si podemos identificar clarísimamente que houbo sempre na música e no audiovisual arte e entertainment, non? Así ou non? Sí. Na actualidade, se hai 50 anos, a porcentaxe era, vamos a decir 60-40, vamos a decir 70-30, vamos a decir 50-50, se queremos poñernos generosos, pois agora mesmo 90-10, ou 95-5, pero iso non anula a existencia da arte, nin anula a existencia de xente con seriedade. Entón, na política sigue habendo. Morriu Pepe en paz descanse hai nada, e siguen existindo persoas con dignidade. Eu, de feito, estou por empadronarme en Euskal Herria para votar a alguén no que realmente confíe, porque existen. Sigue existindo peña que se expón, igual que siguen existindo, ou inclúme humildemente, seguimos existindo persoas na música que aspiramos a facer arte e non entertainment e aspiramos a ser seres humanos e non outra cousa. O tema é que efectivamente a porcentaxe cambiou e moito. Entón, isto estaba máis que pronosticado tamén, quer dicir, isto se estaba pronosticadísimo. Hostia, eu mesma, con Nostradamus de Quen, o anterior disco chamase Diante un eco, non? Quer dicir, estaba clarísimo, está escantado. Se había alguén que dicía que non, pois era con argumentos de tanto peso como cando a xente dice, no, o galego non vai morrer, non? E eu digo, pero por que non vai morrer? E dice, pero como vai morrer? Canto dano fixo Gades, canto dano fixo Gades, malo será, non sei que. Entonces, é como, claro, a min este tipo de argumentos sin argumento, a mí que me chaman rebeldes sin causa, digo, non, eu non me considero rebelde sin causa, sin embargo, si eu considero vostede un afirmador sen argumentos, non? Entón, na política actúa... Hostia, mira que me enreo, non sei de onde viñamos, tío. Veñamos que... Toda arte política. Toda arte política. Claro. É que a política non é o que estamos vendo, o circo que estamos vendo. É a xestión, é a análise, a optimización dos recursos, claro que existe a política, e claro que o ser humano é un ser humano político, porque senón seguiríamos sendo chimpancés, e non teríamos construído as estruturas incríveis que construímos como especie. É incrível o que fixo o ser humano. É incrível o que fixo o ser humano. Incluso a magnitude da traxedia é incrível. Entón, hai unha análise de Roberto Herreros que a mí me parece superinteresante, que dice eu odio cando me din que falo... Bueno, canción protesta é un sintagma que detesto profundamente. Aí sí que, cando me din eso de canción protesta, sí que me sale a miña parte punky e me dan ganas de baixar os pantalóns e cagarlle na boca a calquera que... Despois, arte política, outro sintagma paradoxal en si mesmo, como inteligencia militar e... non? Entonces, cando unha persona utiliza, e isto non é meu, é de Roberto Herreros, me pareceu unha análise maravillosa, cando unha persona utiliza o sintagma arte política, o que está intentando é quitarse el da foto, salir da foto. Comprendes? No, amiga, no. No, amiga, no. Ti, Maluma, ti, non sei cuántos, ti, Amaya, ti, l'otro, e de la moto. Facedes unha arte tan política como a mí. Só que vos defendedes unha cousa, un sistema, unha organización política, unha organización económica, un xenocidio infantil nos oncológicos e yo outra cousa. Claro. Pero tan política como a mí. A non oposición é política. Bueno, parte do meu silencio é un posicionamento político que permitiu e segue a permitir os grandes xenocidios da historia. Correcto. De feito, Roberto Herreros acaba esa cita dicindo unha cousa moi parece... Algo así como, non quero ser porque... No, pero acaba dicindo... De feito, a inmensa maioría da música, do entertainment, porque é un ensaio precisamente sobre música e poder,
dice, a grande maioría da música non só non ignora o poder ou está lonxe do poder, a maioría o sirve e encantada. Claro. No. Estás ben? Sí. Non é porque, digo... Non, porque me veña arriba. No, porque te veñes arriba é un canto, digo, pero estás ben, estás cómoda. Vos que, vades preguntar algo, preguntamos algo, ok? Sigo eu con esta movida? No. Eu teño moitas, pero, a ver, por aí, fixo moitas reflexións. Todos estades de acordo? Sí. Non pode ser. Aí atrás. Oi se ven, non hai micrófono. Que... Quería saber a opinión, falou antes da eutanasia, a última polémica que hai agora, que se posicionan a favor e en contra, e o que pensa da eutanasia, que opinión sobre a eutanasia ou sobre o circo que se montou? Porque sobre o circo que se montou vai ter unha reflexión que xa me podo imaginar. Bueno, é unha cuestión moi términos políticos, falando de términos musicales, non sei o que pensas tú, eu penso que está non é o artista, é a industria o que manexa, penso. Nos anos 90 movíase unha especie de música, agora móvese outra especie de música, e eu penso que isto é manexado pola industria. Non porque seña un artista nin mal artista, que é o que pensas. Bueno, ambas cuestións son moi grandes. Creo que unha podo respostar con maior interese que a outra. Sobre a eutanasia, o único que direi, como todas as persoas que estamos aquí, é que eu cando penso neso, o circo xa, eu non teño televisión, porque senón sí que é mi madre querida. Entón non sei que circo se montou honestamente, sei que me dou pena ver iso, creo que me puxen como a grande maioría de nós, non tanto nunha posición institucional, sino nunha posición humana, de que esa nena fose a miña irmán, ou fose a miña filla, ou fose a miña tal, e o único que pensei foi que teria feito eu, non? Que teria feito eu se fose a miña familia. E o que pensei foi que creo que hai un tabú, hai un ensaio moi bo que recomendo encarecidamente sobre o suicidio. O suicidio é algo que se leva estudado xa en antropoloxía desde hai moitísimo tempo, porque a eutanasia non deixa de ser un suicidio asistido. O suicidio é algo que eu respecto, que me apena obviamente como cidadá, pero que, o sea, que un ser humano chegue a iso, pero que respecto inmensamente porque o que non creo é que ninguén teña potestade sobre un individuo para decidir sobre a súa vida, e que se ese individuo quere acabar de unha forma digna, pois o ensaio chamase Levantar la mano sobre uno mismo, de Jean Améry, que por certo acabou suicidándose. Pero, bueno, o que quero dicir é que, claro, cando é unha persoa tan nova, tío, e cando non está enferma, non? Cando, o sea, claro, Ramón Sampedro era algo que todos podemos, co que todos podemos empatizar, por falar dun caso que foi moi coberto mediáticamente e moi cercano a nós. Claro, cando falamos de unha nena como Noelia, creo que se chama Noelia, é terrible, non? Eu que teria feito? Pois mira, eu fíxate que eu creo que grande parte eu mesma que sei o que pensar nesa palabra, e que non me vexo lonxe de persoas que en algún momento tomaron eso como unha opción, porque a inadaptación é dura, a inadaptación é moi dura, e a inadaptación pode vir de unha condición, ou de unha condición, digamos, natural, ou pode vir de unha condición patolóxica, pode vir de moitos sitios, non? Pero casi sempre está na base de querer abandonar, eu o que teria feito, creo que sería levar, o sea, creo que sería viaxar con ela a Etiopía, algún sitio donde ela realmente vise o verdadeiro valor da vida, porque creo que nas sociedades occidentais estamos perdendo o valor da vida e estamos enfermando moitísimo estamos enfermando, o sistema nos enferma, eso está clarísimo, ¿no? Entonces, que penso? Bueno, eu non penso demasiado, neste sentido creo que a mí me impactou, creo que fai un xuizo de valor sobre se foi pertinente ou non, entra máis no ámbito casi do confesional que do puramente legal, sabes?
estáse matando a peña con 25 anos en moitísimos estados onde se sigue conservando a pena de morte e con 18 tamén. Sabes? Quer dizer, creo que máis é unha cuestión tamén dunha neoconfesionalidade e dun sociedade, dunha nova moda da religión que honestamente eu creo, creo que está moi incentivado por eso e de repente se convertiu nunha cuestión política por iso, sabes? Porque creo que a pena de morte é basicamente o mesmo, leva existindo moitísimo tempo ademais cunha marxe de erro increíble, terrible en moitísimos estados no planeta e non está nunca na palestra. Eso por un lado. Pero basicamente o único que diría dese tema é que me impacta humanamente e personalmente, como a todas, creo que a todas nós. As posicións políticas, sí, que as hai de varias distintas, sí. Quería saber como cal defenderías ti a posición política. Eu, políticamente... Eu políticamente... Asociacións de cristianos con... Sí, a ver, no, eu creo que é moi difícil... Eso é moi serio, quer dizer, eu sempre digo que teño inmensísima sorte de poder opinar porque ao final non mando, non? Porque se mandara, creo que non sei, acabaría morrendo por inanición, porque me parece que tens que dedicar, si te tomas a política en serio é un traballo que ninguén querería, é dicir, me parece super difícil, e se eres unha persoa responsable e consecuente, a política me parece unha puta de traballo, non? Porque de repente terías que tomar decisións como esta. Se eu, a priori, que tampouco, isto tería que dedicarle eu como un mes a pensar só sobre iso para darche unha resposta, pero así a priori, eu tería moito cuidado con proporcionar morte asistida a persoas que tiveran depresión, por exemplo. Que non tivesen a súa... Isto sería algo que eu retrasaría, non ad infinitum, pero moito. É dicir, primeiro poñería 1000 remedios. Creo que cuestións como a... Pero non estou dicindo que o prohibise, tampouco me parece unha pregunta que... É dicir, entonces, se eu che resposto esta pregunta aquí en firme, son tan insensata como abogados cristianos e todos estes, non? Entón, non sei, é unha cosa complexa, máis que non lin tanto sobre a eutanasia ni sobre o suicidio asistido como para respostar. Pero, claro, sí me impacta. Sí me parece que, por un lado, a súa liberdade, pero hai que ter cuidado con ata onde levamos a liberdade, porque a liberdade, quer dizer, a constitución dunha sociedade libre leva consigo limitacións, isto é algo que é indiscutible, entonces o difícil, claro, poñer as liñas, eso é o difícil sempre, pero sí. E outra que me preguntas, que estou absolutamente de acordo contigo, de feito, liga moito con a cousa que eu digo sempre, que no sintagma industria musical, industria, o núcleo musical é un mero modificador. O único que non estou de acordo, que non sei se te entendí ben, honestamente, é que agora sexa diferente a X tempo. Non. Hai unha cousa que tendo a ver moito na xente xeral e na xente que lle gusta a música en particular, e é iso que de cualquier tiempo pasado foi mejor, non? Cualquier tiempo pasado foi anterior, pero non foi mejor. Non dixeches iso? Eu digo que o éxito de cada época de música marca a industrialización. Ahora, levas eso, pues vamos a promocionar. Totalmente. Vale, entonces sí, estamos de acuerdo, sí. Poden comparar, por exemplo, o rei do pop, o rei Michael Jackson, e agora que sería Bad Bunny. Bad Bunny. Bueno, Bad Bunny en concreto a mí non é o tío que máis me disgusta. Bad Bunny é o rei do pop, si entendemos que é o pop. Claro, entendemos que é o pop. O pop é a música mainstream. O sea, nós que falamos de pop, hoxe por hoxe, a ver, as categorías son complicadas, é que as categorías, ves que todo é poñer liñas, as delimitacións son complicadas, sabes? Pero a música pop é música mainstream, é a música que máis vende, entón, efectivamente, hai X tempo petaba Quincy Jones, Michael Jackson, producido por Quincy Jones, e hoxe peta Bad Bunny, sí. Hombre,
indignación que unha persona no século XIX tiña que sentir, que decía, hostia, antes lo petaba Bach e ahora lo peta Michael Jackson. Claro, hai que ter cuidado, sabes? Porque hai unha frase moi boa de Drexler, unha estrofa moi boa que dice el mundo está como está por causa de las certezas, la guerra y la vanidad comen en la misma mesa. Y pouco despois dice, no hai pueblo que non se haya creído el pueblo elegido. Entón, eu que son unha señora maior, pero que son bella, pero non son carca, o sea, como dixo onte a presidenta do colexio de traballadoras sociais, dixo, tengo juventud acumulada. Teño xuventude acumulada, pero non son carca. Eu creo que é obrigatorio ser vello, o sea, ou ser vello ou morrer, non hai outra opción, non? Pero non é obrigatorio ser carca, non? Eu vexo colegas, moitas veces falo cos colegas, porque así, as conversas máis interesantes que sigo tendo de música e de arte, por suposto, sigo sendo cos meus colegas. Unha cousa das que vin cando cheguei a música pseudo-profesional é que a música é casi do que menos interesa, casi. Pois é que vexo moito esa tendencia. É que antes, tío... E eu digo, tío, mira, los de Swing criticaron os do rock, os do punk, os do hip hop, os do hip hop, os do trap, e os do trap, con todas as súas tatuaxes aquí, iba a decir, guau, es que los chavales de ahora, xa decía Platón. Platón decía, los jóvenes de ahora, los jóvenes de ahora, é unha frase que existe desde que existe o ser humano. Antes diría, los chimpancés de ahora. Entón, hai unha cousa que é inherente ao cambio xeracional, que é o cambio de código. Eu teño a inmensa sorte de ter unha irmá que lle levo 17 anos. No? Eu teño unha irmá que lle levo 3 anos, eu son a máis bella, e a máis maior tamén. No. Teño unha irmá que lle levo 17 anos e teño unha irmá que lle levo 3. No? Entón, claro, é super interesante ver os cambios de código. Ademais, claro, miña nai levame 20 a min, e eu a miña irmán 17. Entón, estamos aí, pum. E eu teño moito máis que ver con miña nai. Educámonos casi no mesmo sistema educativo, vale a redundancia. Non somos as dúas do século XX, porque eu ainda fixen o traballo de licenciatura con máquina de escribir. Eu ainda fixen a tesiña indo a hemeroteca, non había Google, non existía. Google, como din agora os tal. Entón, ao final, eu me parece moitísimo máis a calquera persoa que este aquí que peine moita cana xa que a miña irmán, que ten 17 anos, ten agora 26 anos. Entón, eu moitas veces lle pregunto, non? E lle digo, xa, isto, tío... Miña irmán dice, estás fuerísima, Sés. Estás fuerísima. E eu digo, xa... Eu xa sei, a única diferencia entre eu e toda esta bola de carcamales é que eu son consciente de que estou fuerísima. É que eu son consciente de que estou fuerísima, eu son consciente de que con 17 anos unha muller de 43 como a mí me parecía unha bella. De feito, eu acordo de oír meu abuelo dicindo, Dios mío, que novo morriu Paco, tiña 50. Eu dicía, Dios mío, xa iban agora, non? 50 anos, madre de Dios, non? E agora vexo a peña de 50 anos dicindo, outro día dice, e a miña parella dice, non, unha rapaza como a mí, pero unha rapaza ou como a ti. Isto, dice, hasta cando, que ese é outro melón, non? Hasta cando, o sea, a infantilización social, non? Tamén ese rollo de seguir chamando chicos, chicas, rapaces, como que hai un punto inherente a esa madureza, a ese cambio de rol, ¿no? A esa, que nos consideramos como unha perda de algo, ¿no? E entón non queremos eso, porque ademais significa asumir algo que a ninguén lle gusta asumir, por eso triunfou tanto a religión na humanidade, e por eso non hai comunidade humana que non teña divinidades, que é a responsabilidade. Porque a falta de divinidades temos que asumir a nosa responsabilidade, eso que non quere. Ninguén o quere, non? Dios dea sempre a quen botar as culpas que viñen aí. Entón, basicamente, a historia da música foi sempre a mesma. E a historia da mercadotecnia foi sempre a mesma. Mais aguda agora que hai... que non son os 70. Home, que non se pode comparar o capitalismo tardío con o neoliberalismo actual, que é un neoliberalismo de... O sea, nós vivimos a época máis sociata do liberalismo, que foi unha especie de keynesianismo que se instalou única e exclusivamente porque existía unha alternativa que era a Unión Soviética e que o instalou Roosevelt, o sea, camarada Roosevelt, ¿no? O presidente dos Estados Unidos que instalou o liberalismo social. Entón, nós criámonos neso. Entón, como vamos a comparar a mercadotecnia, é dicir, o produto musical no mercado dos anos 70
sin vídeo digital, sin todas as posibilidades que das plataformas digitais, co actual. O que non quere dicer que nós tivésemos máis liberdade de decisión ou estivésemos menos tutelados a hora de escoller os nosos gustos. Pero que nós non escollemos os nosos gustos xamais. Mira, na medida en que ti pertences a unha comunidade humana, por exemplo, o teu padal está absolutamente enculturizado. Non sei se me explico. Estou me explicando. A ti vai che gustar as patacas con loureiro e pimentón e outro vai che gustar con enel. No, enel non, que é iso que eu odio. Cilantro, tío. Que me sabe a rollo este de lavar o chan. Bueno, pois a peña que se me criara en México. Perdón, sí, claro, por suposto. Home, por suposto. Isto que che digo, que estás dicindo que non podemos ocultar certas, eu sei de cando eu falo, non sei falar mal. Eu sei de xente... Eu falo como a ti, rapaces, non. Sí. Que vai ca generación, con todo. Eu sei de rapaces novos que, por exemplo, vou exemplos, sí. Grupos musicales, por exemplo, Evaristo, Sí. E o Drogas. Sí, La Polla e... De 18, 20 anos, e levamos conciertos. E levaba? Que vamos conciertos. Aos conciertos. De La Polla Barricada. Sí, sí. Entón, eu quero dicir que isto é todo industrialización. O que quere a industria, o que se leva no momento, o reggaetón, Pero antes non. Antes tamén. Sempre, claro, sí. O que eu quero dicir, é que estás berrando ti, a mí non me rollo non berrar contigo. O que eu quero dicir é que sempre o foi. O único que quero dicir é que moitas veces escoito a xente falar como se nós decidísemos todo sobre o que escoitamos. Este é un pouco o mito da libre elección, que di Ana de Miguel, non? No que consiste a sociedade, por exemplo, un exemplo claro é a hipersexualización das mulleres, non? É que ti consideres que eres libre. Que eres libre de elixir. Pero en que momento ti eres libre? O sea, en que momento se che bombardea con propaganda? Ahora sí, YouTube. Coño, e antes non, me cago en diola. Pero ti podes equipar. Como te chamas? Como se chama? Gilberto. Hostia, que non está bonito. Gilberto. Bueno, pero é bonito igual. Gilberto. Mira, Gilberto, un rollo. Gilberto, un rollo. Cuidado, Ti podes equiparar o grado de manipulación que ti tiñas nos anos 80 cunha cadena sola, con un puto estado de 40 millóns de habitantes vendo só unha cadea, ou dúas, a primeira e a segunda, e ti decidindo a totalidade dos contidos audiovisuais aos que esa xente podía acceder de calquera das maneiras. Sí. ¡Ja! O sea, la mano que mece la cuna es la mano que domina el mundo. Y a mí dame ser xefa de contidos, que ya verás como pasado mañana es la revolución. Claro. Pasado mañana, Gilberto. Vale. Gilberto. Sí, claro. Pero ti entendes o que che quero dicir? Moitísimo máis capacidade de manipulación. E ademais mira, de 4 señores que movían el cotarro e que a ti che decían, como no hagas lo que yo digo, que va desde chuparme literalmente el pene, literalmente, hasta decir lo que yo quiera, no es o caso das mulleres sobre todo, hasta meterte conmigo na cama, a ti non te vai escoitar nunca nin Dios. E era verdade, cuidado. Era verdade, e hoxe non pode ser verdade. Porque Justin Bieber salió en YouTube facendo non sei que, e este pavo caja billetes enrollados. Entendes? E hai 50 anos un señor podía che dicir, María José, non? Uy, mira, esto... Lo de pensar, no, mira. Ya te digo yo lo que Más Winnie Clint y menos... Ay. Si quieres cantar, si no te puedes ir al supermercado a reponer Solís. Y eso era así. Claro. Vale, por orden. Penabade, querías preguntar?
que pasa é que case mete medo despois de... Eu que teño medo da mesa, eu teño medo da mesa, eu teño que teño medo da mesa. Despois cando vou a casa sempre digo, joa, pa que, no, pero eu falo así, nada. Non, se non digo por iso, eu digo por a trascendencia, sabes aí con un discurso tan... Si eu quería falar de música, pero vai me dicir Iván así. Sí, porque sabes que pasa? Que eu alucino, que guai, pero cando eu vou ás entrevistas digo, pero así eu nunca falo de música, así. Sí. É que me encanta a música. Eu traigo preguntas de música tamén. Veña. Dai, pero vai. O meu peca de lixeiro, peca polo outro extremo. É que eu estou desconcertado antes falache da túa formación. Ajá. Dixache aquí que tiveras acceso a unha formación, Sí. que pouco tempo antes que iso era unha utopía, o que é verdade, eu estou nas mesmas circunstancias que ti. Pero digo que estou desconcertado porque eu esperaría, por exemplo, non que fixeses ciencia política, porque como és tan maior, probablemente ciencia política daquela non había. Probablemente. Pero había. Sí que había, pero non da igual. Pero como alguén que tiña que ir pa filosofía, acabou na filoloxía. Como foi? Bueno, direiche que eu empecé a estudiar filosofía tamén. Eu estudei primeiro filoloxía, despois estudiei antropoloxía social e despois empecé a estudiar filosofía. E fixen ata segundo de filosofía. Que pasa? Que aí xa estaba no terceiro disco e aí tiña que escoller entre o suicidio asistido, efectivamente, ou deixar a carreira. Porque claro, cando eu son... Bueno, eu fixen o programa de doutoramento tamén, o antigo programa de doutoramento en lingüística, porque a mí o que me gusta verdadeiramente é a lingüística. Entón, sí que é certo que na antropoloxía cognitiva é complicado isto, é complicado, sí. Por que tiña que ir para a filosofía? Sí, claro, estudié filosofía, no, bueno, non acabei, porque non, pero, bueno, gustaría un día acabala. A mí gustaría estudiar todo, tío, historia, gustaría calquera cousa. Pero cando a música derrotou esa... Como empecé a ser música? Cando a música se impuxo... Non se impuxo, a mí pasoume como ti sabes nas películas, cando vai unha tía moi guapa pola rúa, un tío moi guapo pola rúa e lle dá unha tarxeta e dice, quieres ser modelo? A mí pasoume eso, pero un cero. 3 veces. É verdade. Non, é verdade. Sí, é verdade. Estaba chorando naquele momento en unha... O sea, bueno, pasoume así que me ofreceron eso. Eu nunca quixen ser música porque tampouco, non por nada, sino porque tampouco consideraba que tiña o talento, obviamente, para ser música, joder, quer dizer, quen nos seus anos suizo criándose cunha nai bergantiñana como a min, chega a casa e súa nai e di, mamá, vou ser música. Vas. E aí dime, mira aquí. Mira que pata. E non vas ser música, probablemente non vas poder nin camiñar, como se digas así, non? A mí pasoume unha cosa, joder, super... Se conteina moitas veces, pero bueno, se queres contola rapidamente, porque é unha historia que contei moitas veces. Sí, contola, bueno, nada, eu teño os colegas que parábamos nun garito e éramos todos, un estudiaba agrónomos, outro estudiaba non sei que, eu estaba acabando antropoloxía e nada, fixemos así un tema que pagamos 25 anapos cada un para gravar un estudio e tal. E entón o premio era un concurso de maquetas, que mira ti o interese que nos tiñamos en gañar, que acababa o venres despois de 2 meses as votacións e nos presentámonos os xoves, imagínate, non? O que pasa é que o que nos non sabíamos é que o persoal que dirixía un pouco o premio, que era Santiago Serón, escollía unha das bandas, non? Entón era 10 bandas que escollía o público e unha banda que escollía ele, escollía uns anos, non? Entón naquele momento repartían nos servicios sociais en Coruña, no programa Sentar na Casa, levantábamos 5:30 da mañá, chaval, para ir a Piadela a descargar, que eu, se algunha vez entrastes en Xaneiro, que seguro que sí, non acabas frigoríficas 5:30 da mañá, sabedes que cada vez que te levantas, que te soa o despertador, dices, Dios, si he de morir, que sea ahora, non? Ya, non, que tens que pedir as vacacións para ir ao premio, que o premio era un seminario con Santiago Serón. Claro, eu, que despois sufrín, o sea, me comí mi miedo e ademais sufrín o que ao final facemos todos, que é o preconceito, non? É dicir, pero que vai ir con ese señor? Que seguro que quere chegar aquí, así que... Bueno, claro, non coñecemos, bueno, pues ao final convenceronme, jódese, que se non ves ti, tires aquí cantas, non sei que tal. Entón, claro, cheguei, e Santiago, bueno, non sei se sabedes que Santiago é, Santiago é líder de Radio Futura e Santiago é doutor en filosofía, precisamente pola Sorbona, non? Entón, claro,
A peña chegou e eu pensaba que iba a chegar ali a xunto do guai, a xente pensaba que iba a chegar ali a xunto do guai, só que eles querendo chegar a eso e eu non. E desde o tipo ás 8 da mañá estaba falando de versos homéricos e a única que lle atendía era eu, evidentemente. Entón había veces que explicaba solo para mí directamente. No, entón, bueno, ao final dese bolo, pois, ele empezou a decir, bueno, por primeira vez cantei sola nun escenario, non cantaba sola nun escenario, e o tío, cando me baixei, bueno, pues empezou a dicirle, pues unha bomba, de onde teníais esta niña, non sei que, tal, ese rollo. Entón, o premio era tocar nun festival, non tiñamos nin temas, bueno, xa éramos punkis, pero, decir, guitarras de 30 nabos, pitaban sin enchufalas, bueno, os técnicos íanos chegar, rollo, fai veños desgraciados, tal. Pero éramos auténticos, a verdade, agora miro para atrás e digo, normal. Antes non entendía por que a xente lle chamábamos a atención, agora sí, agora despois de 15 anos da música sí que entendo. Nos tiñamos transparencia, tiñamos cero pretensións, eu era salvaxe e non pretendía nada, eu nunca me subí no escenario pensando que a miña vontade era volver a subirme, sabes? Eu pensaba que iba a ser profesora de Teiche, a ver, non sei que, non? Entón, pois, non tiña nada que perder, non? E aí é cando te das conta de que a arte e o poder está sempre na man do que non ten nada que perder, non? E de que ten arte como fin e non como medio. Entón, eu cando me subí ao escenario subíame para subirme, nada máis. Non me subía para volver ni tanto. Fíxate só nunha cousa, vas flipar. Que este dato é increíble. Nos baixámonos dun bolo, que era nun destes bolos onde veu, mira, quero facerche un disco, pero a ti. Aos demais non, a ti. Non? Eso pasoume 3 veces. Entonces, nos dun bolo, saíanos dous, hostia, aquí, pero, buah, como volades, vides a noso pueblo. Claro, joder. De xullo dun ano a xullo do seguinte, nos fixemos 31 bolos. Non tiñamos cancións, tío. Non tiñamos. En serio, non tiñamos. De feito, cando eu empecé a tocar con Tito, o rollo este de la verja bergantiñana, e tal, esto, foi unha vez que tamén, outra non hai, né? Outra non hai. Entón, lle digo a Tito, toca Guantánamo, chorbo. Bueno, no cuenque, e aí foi la verja bergantiñana, que era unha broma que facía cos meus amigos, e tal. Entón, esa espontaneidade que nos tiñamos, e que eu tiña, que viña da ausencia de pretensión e tal, pois, claro, efectivamente, agora si, cando vou ao escenario, pois si a boto en falta, non? Entón, sí que digo, guau, cando a ven iso, das poucas veces que vin iso nun escenario foi aí como uns anos en Vila García, os chaves de 15 anos que sube un escenario cunha formación. Hostia, cualquier cosa. Unha tuba, unha guitarra sin cantante, con un teclado, digo, ali se suben os 5 maromos e 4 maromos, eu e o Tito así, nin Dios, máis peña enriba do escenario que debaixo, nin Dios. O fulano ponse a solear, tírase polo chan, ali contorcéndose. Creo que foi a única banda que vin nos últimos anos na que vise esa autenticidade. Nunca viche empezar a Grande Amor, eu vino. Sí. O noso Nuno tamén... A ver, eu vin a Grande Amor cando me viña a ver a min e xa era auténtico. Daba esa pena, ¿no? Que a veces ten. Sí, Grande Amor era iso tamén. Era el sol. É que eu vino romper un micro no escenario que non sei se era o Colón cheo de señoras que vuelva mañana, decían as señoras. Sí, Que vuelva este chico mañana. Hai unha cousa que sí que eu tiña, non por decir eu máis nin menos, ni nada. Sabes que despois me di conta de que me dera moitísima vantaxe, que eu non me estaba presentando a nada, eu non me estaba presentando... Daba igual de verdad. Non, é que eu non me estaba presentando a nada, entendes? Foi todo... Tocábamos, pero dicía, vas a tocar, pero eu seguía pensando... De feito, eu cheguei a opositar. Pois xa non puiden traballar, nin... Porque cando empezamos a facer bolos con Tito e acústicos e tal, empezou a ser o mismo, pero facíamos tal, e joder, eu descubrí un estudio que ao final sempre digo que me flipa, é dicir, eu sería feliz traballando para outras persoas, eu non necesito cantar, eu sería feliz traballando nun estudio, gravando a outra xente, non? Descubrí un mundo que me apaixona, que é o mundo do estudio, o mundo da música por detrás. Ese é o que máis me gusta, non? De feito, a min cantar divírteme moito, faime moita... Divírteme, que a diversión é super importante na vida, pero a min non me realiza, o que me realiza é facer cancións. Nuria.
Laura. Laura. Nuria é outra. A gemela Sí. 12 anos máis nova. Perdón. Nada, que ahora no atrás dices que tu irmá te dicía, tu irmá pequena, te dicía, estás forísima. Estou forísima. É así que é verdade que estás un pouco fora dentro da industria musical, estás un pouco fora. Entón, a mí gustaríame que nos falases un pouco dentro da... Fora, cando dis fora, exactamente a que níveis, porque eu creo que estou fora a moitos níveis, pero a cal te refires? Eu creo que, por exemplo, esta proposta que nos traes, que é ao final autoeditada, que é moi pensada, que é un libro disco, que é un pouco que se sae un pouco ao mellor do formato de un álbum por ano, dentro deste álbum faz unha xira. Ao mellor ti intentas, polo que dis aquí, saírte un pouco desa pauta mercantil. Non o sei. Non. Non? Eu non intento nada, porque hai unha única cousa que dixeches mal. Que Só unha? Sí, que eu non planifico nada. O sea, eu nunca fixen nada para... Non. Isto era o que eu necesitaba facer agora mesmo. É unha cousa persoal, artística. Eu necesitaba facer isto, porque hai unha cousa que moitas veces vexo que a xente non se dá conta, e é que as persoas que facemos música, o 99% do noso tempo somos consumidores de música. Algúns non, pero eu sí. Eu son moi consumidora de música, e a máis encántame escoitar a xente nova. E encántame escoitar os códigos novos, porque eu non son caca. Entón, como consumidora, eu estaba moi saturada. Vivimos nun momento en que o impacto tecnolóxico a revolución tecnolóxica tivo un grande impacto na estética musical. E vivimos nun momento de sobreproducción, que neste caso é unha sobreproducción en detrimento do fondo. É dicer, isto xa pasou ca reverb nos 70, pasou cos sintetizadores nos 80 e pasou agora co autotune e con moitas outras ferramentas digitais. Que pasa? Que, tío, eu escoitaba, o sea, eu viví un empalague. O sea, ti imagínate que vas a un restaurante e restaurante tras restaurante, o único que tes é bocadillos de polvoróns. Hostia, ao 10º restaurante dice, mi reino por una lechuga. Mi reino por una lechuga. Pois isto é unha lechuga. Eu non podía enfrontarme agora mesmo a loita por unha sonoridade que ademais a min me parece que non por xeración, porque as xeracións son todas iguais. En todas as xeracións hai mediocres, en todas as xeracións habrá mediócritas e en todas as xeracións hai xenios e mierda. Pero unha xeración na que, por cuestións tecnolóxicas, esa sobreproducción e esa sobresazón estética está ademais increíblemente homoxeneizada. Entón, empalague, pero non é que tomas graxas que hoxe comas unto e mañán chocolate, non, é que hoxe comes chocolate e mañán chocolate e pasado chocolate e o seguinte chocolate. Entón, a mí como consumidora eso era como... Era todo igual. Pero o rollo, e ademais decir, bueno, pero a ver que me contan, a ver se me contan algo. Porque ti podes ter contido político sendo Silvio Rodríguez. Cando digo político, digo... non político, profundo, vou cambiar. Contido profundo de Silvio Rodríguez sendo Evaristo, sendo Rubén Blades, non, Bad Bunny non, sendo Bad Bunny a mí interesa como músico, como chamarle contido profundo a Bad Bunny moi xeroso. Tampouco coñezo a discografía de Bad Bunny, igual Bad Bunny ten por aí algún unicornio escondido, pero o rollo é que hai contido profundo en estéticas moi diferentes e en níveis de complexidade moi diferentes. A mí non me parece máis profundo Roberto Juarroz que Gloria Fuertes. A mí non me parece máis profundo Borges que che pode dicir? Que Cela. Son estéticas, pero sí que considero que por un impacto puramente digital, hostia, tío, e aparte pensa agora un rollo, tío, que agora a leitura además é que se ven, decir, fanse bases e eu digo, eu fago 6 bases e las ven a 6 bandas. Entón, claro, esas 6 bandas, tío, levan a miña base, comprendes o que che quero dicer? Entón, eu xa non escoito a música como cando tiña 20 anos, porque eu agora sei o que estou escoitando, quer dizer, a min o ouvido dime, coño, se baixo, coño, que digo, entonces necesitaba ir á canción, aparte que a canción como xénero se está perdendo, porque mira unha cousa, o maquinillo é o maquinillo, pero a grande maioría dos concertos que vamos hoxe, se ti apagas o maquinillo non hai canción, canción, quer dizer, canción como xénero, quer dizer,
Ti podes cantar "Ojalá que te vaya bonito" con 20 mariachis detrás, con 20 metais, 6 violines o da batera e tal, e podes cunha guitarra con 4 cordas facer "Ojalá que se acaben tus penas", e a canción está. Está. O sea, se a banda fai "Mais aínda o segui", pero se eu fago "Nesta terra que fai", a canción está. En moita da música actual non hai canción. E isto non o critico, é un período máis da historia que eu contemplo separada, porque non é o meu, pero separada porque non é a miña xeración. Porque son unha señora maior. Claro, son unha señora maior. O que pasa é que non estades acostumados a ver señoras maiores que entendan que o son, que saiban que o son e que non loiten contra a xente. Non estades afeitos, entendes? Pero como digo eu, moitas veces non vexo as virtudes miñas en defectos alleos. Eu son unha señora maior, tan separada de vos como calquera outra señora da miña idade, pero que non loita contra esa realidade, que a asume e que desde ela vos respeta máis que moita outra xente. Moitísimo máis. E digoche, eu quería facer un disco de cancións, porque botaba de menos a canción. Botaba moito de menos a canción. Esta pena que a veces teño unha canción maravillosa que me flipa, que me encanta. Eu non critico a xente nova, que aparte a xente é super tendenciosa comigo cando me... Non digo ti, pero que me pregunte e digo "Ai, mima, se vos souberades que son a que vos defende diante de toda la buitrada". Non era unha pregunta, era unha reflexión do que estabas dicindo, que equiparando un pouco a vida, parece que hoxe por hoxe pois casi tens que agendar cando cagas, cando botas un polvo, cando non sei que, cando non sei canto, hai que... En términos musicales, pois é un pouco como se apagaras alarmas e agendas, non? E te escoitas a ti misma e faz o que che nace como... É que alarmas e agendas non gasto, tío. Non gastei na puta vida. De feito, hai unha cousa, en serio, que é outro golazo, tío, en serio, e é que estamos tan pouco afeitos a ver xente que teña a música como fin e non como medio. O sea, a arte... Podes ter arte como fin ou arte como medio. Se tes arte como fin, como teño eu, a arte é a tua fin en si mesma. Se a tes como medio, é o teu medio de conseguir prestixio social, de conseguir engrosar a tua vaidade. É un pouco contradictorio, porque entón... É que a arte como medio eu non a contemplo. O sea, para min é entertainment, entendes? E entón, hoxe, que é a cultura do like, claro, é como que xa casi é todo o mundo, eu noto, non? Que, non conmigo, que eu non son ninguén, a mí non me galloso ninguén. É dicir, eu sempre digo que en Galiza só hai un famoso que é galloso, bueno, agora igual Touriñán e tal. En realidade, nós somos unha merda dentro de outra merda, é dicir, ao final, vivimos nunha Galicia imaginaria, que a Galiza real non contempla. Ti vas pola rúa da Coruña, non coñece ni Dios, pero ni a mí, ni a fillas, ni a Grande Amore, ni a Tanxugué. O sea, ainda a Grande Amore no gadis de miña nai vigila o cardú, quero decir. Non vas a pensar que coñece a Grande Amore miña nai, comprendes? E iso que miña nai, que podería coñecelo, comprendes? E coñeceme a min porque me pariu. Se non me coñecería nunca na vida. E nós vivimos nun gueto que tendemos a creer que é real. Non é real, nós somos unha absoluta minoría. Sino de que os resultados electorais, se nos foramos exemplo de algo. Como digo eu invito a dúas cousas. Unha, a poñer first dates. Esa peña existe, Esa peña existe. E vota. E votas ti, conta un, e vota ele, e conta un tamén. Por iso son antidemócrata. E despois, invito a calquera a ir a calquera praza, a Lugo, Ourense, da igual, tío, e sentarte. Hai unha cosa que sempre fago eu, antes facía máis, agora menos, pero eu sempre aos bares e pido café e escoito, pero non rollo novelero, como digo os canarios, non rollo marujeo. É que senón acabo crendo que a miña realidade é a realidade, joder. Entón acabamos crendo cosas como esta, e non é así. Eu vexo moitas veces que a xente xa é super escéptica no rollo de que alguén non, o sea, lle importe máis a música que, por exemplo, gustar ou ter likes ou non sei que. Eu xa o contemplo como que a xente non o cree. Non o cree porque, ademais, como cada vez hai menos, claro, cada vez é como, esta dice así, pero ni de coña, sabes? Sabes o que te quero dicir?
Mira, hai unha cosa moi importante. Eu teño 43 pagos. Deses 43, 10, como buena licenciada en Humanidades, traballei en hostelería. 10. E 14 agora supero, pero ata hai nada, eu traballar ao mesmo tempo poñendo churrasco que facendo cancións. Eu non empecé a traballar nun escenario gañando 3.000 napos. No, yo limpio mierda literal, cagallones. De feito, poderíamos contar alguna anécdota digna de, o sea, graciosa de cojones, de decir, ¿por qué? ¿Cómo? Sobre todo, ¿cómo? ¿Cómo fue? ¿Cómo? Entonces, esto para mí é un privilexio. Eu vivín 14 anos da música e podesme creer que non dou por sentado que vai a morrer sendo música. Podesme creer. Primeiro, non dou por sentado que ningún de nós non morra dentro dunha semana. Porque son cabal. E segundo, non me vou agarrar a isto. A costa de perder a miña dignidade ou de perder nada, porque se algo me levou a poder ter o privilexio de vivir 14 anos que me paguen por pensar, tío. Dicía, hostia, pero si eu faría isto gratis. Sabes por que foi? Por ter a música como fin. Si deixo eso, como me dixo un día o percusionista de Lorna Lubre, que como se fora meu irmán, me dixo, mira, ti só tes unha cousa, e é que eres verdad. Non tes nada máis, así que non te volvas gilipollas, porque o pensas. Hai que lo dixo en alguna entrevista, ¿no? Como falando de mulleres que son músicas, que tamén venden a súa música, pero si cambiasen as mellores roupas en Estea, resulta que venden máis que a música, non? Por a hipersexualización que decías. Pero ti, a canción sostense. Bueno, eu non estou de acordo contigo con que na música actual hai moitas mulleres que venden só a súa música, No, ao contrario. Sí. Ao revés, sí. Dice que venden máis outros. Claro. Mira, hai unha cosa que utilizo moito cas nenas. As nenas teñen absoluta certeza de que elas se hipersexualizan porque queren. ¿No? En xeral, non só as nenas, eu vexo mulleres, porque eu non son tan benevolente, eu a partir de 30 anos eu non se considero unha rapaza, eu non se considero unha muller. Se habrá un camión e me atropela, se non me muere unha joven de 32 anos. No, de mediana edad, ti canto tes? 32. Mujer. Claro, muere unha mujer de 32 anos. Claro, rapaza 25 e ya, que decir, sabes? Entón, eu sempre lles digo unha cousa, mira, dice, non, eu vístome así porque quero, e eu utilizo isto porque quero, e eu... porque é mi libertad, e ademais me empodera, ¿no? E eu digo, vale, entonces estamos de acordo, en que ti estás afirmando que a anorexia non é unha enfermidade. Claro, tío, se quedan como, o que ten que ver? Digo, claro, joder, ti estás afirmando que a anorexia non é unha enfermidade. Non, si que é. Non é. O sea, sé coherente. As señoras que están agora mesmo con 35 kilos no hospital de Oza, xógome a miña man dereita a que ninguna delas está ali porque lle puxeron unha pistola na cabeza para non comer, Todas deixaron de comer voluntariamente. Dice, digo, pero entón estamos de acordo con que existe unha superestructura político-ideolóxica que di que si ti eres gorda das asco? Estamos de acordo con que existe unha superestructura político-ideolóxica que di que solo pode ser desexable e válida si eres delgada? Estamos de acordo con que existe? Obviamente existe. Existe entón esa coacción. Existe esa coacción. E esa evapórase para el tema del body. Se evapora. Claro, e aí dicen, pero non é lo mismo. Pero bueno, aí está a xuventude e a falta de lecturas tamén, non? Que é unha cousa da que sufre moito esta sociedade, da falta de lecturas. Fíxate unha cousa que é moi importante. Eu non creo que ninguén se sometese a unha pauta médica que eu lle dese se tivese un proceso oncolóxico, porque eu non son oncóloga, eu non son médica. Sin embargo, si consideran que sobre certas cuestións bueno, pois a opinión de un vale o mesmo que outro. Fíxate ti, se unha estrutura material é complicada, unha estrutura abstracta como é o comportamento humano e as estruturas sociais,
Imagínate os tratas que son. Xente que nunca liu nada, que non ten ningún tipo de acercamento teórico a estas cuestións, é capaz de discutirche cousas, o sea, é inviable que un oncólogo se poña a falar comigo en serio de regeneración celular contra os sarcomas en la base del cráneo. Isto é inviable. É inviable que un arquitecto se poña comigo en serio a discutir sobre como facer un arco. É inviable. Sin embargo, calquera persona licenciada en filosofía, ou en socioloxía, ou en antropoloxía, ten que sufrir absoluta... Eu sempre digo que non son licenciada en nada, non? Claro, que me da igual, quer dizer, dame igual. Fliparías no audiovisual. No, o que quero dicir simplemente é que este tipo de cuestións que hai xente que considera opinións que nós vivimos, que hai un mito da libre elección, non creo que sexa unha opinión, en serio, non o creo, en serio, non o creo. Incluso eu, sendo tan, equivocándome tantas veces, porque é como que parece que o dices desde unha especie de superioridade moral, e que non é así, sabes? Nós mesmas facemos moitas cousas mal. Es unha canción no disco que fala disso. No, que se pode errar. Coño, que eu equivoqueime un montón, e todos nos equivocamos un montón, e eu penso un montón sobre todo que me equivoco, sabes? Moitísimo. Moitísimo. Pero, claro, eu entendo que moitas veces a este tipo, a vehemencia das mulleres neste caso, cando unha muller, porque non, eu xa hai moitos anos que non me tomo nada como algo persoal. Calquera muller que se exprese con vehemencia, moitas veces, aínda que seas unha persoa reflexiva ou aínda que seas unha persoa con moita tendencia a reflexionar máis sobre os teus propios erros que sobre os dos demais, pois eso todo se queda anulado no momento en que abres a boca con un mínimo de temperamento. Máis preguntas? Aí. Bueno, cal é o teu nome? Dinos o nome. Lúa. Hola, Lúa. Hola. Eu quería preguntarche, porque, bueno, a raíz que iba lendo o libro, bueno, é que a verdade é que o devoraba. Era como que sentía que o estaba devorando. Entón, houve un momento no que dixen, para. Teño que escoitar a canción a medida que vou lendo, por exemplo, porque sentía como que me estaba perdendo algo. Entón, quería conectar a canción, o CD, co libro en sí. Entón, como ti és autora, quería preguntarche cal sería a forma que ti recomendarías a hora de lelo, de abordarlo? Pois non, pois a que ti queiras. Eu que intentei facer con isto, mira, a min isto foi o máis difícil que fixen na miña vida. Parir isto, pariría encantadísima 10 veces os 8 discos anteriores antes de parir este outra vez. Fíxome enfrontarme a un pudor brutal porque eu son moi consciente de que eu non teño talento como narradora, que decir, eu non son escritora, e ao final era, imagínate, se me ves por unha cámara oculta facendo os textos, te escarallas, non? Porque era como borrar todo, non? Eu estou acostumada moito a borrar, pero bueno. Entón, cando fixen este libro, fíxeno porque os colegas e as colegas me apelaron ao pensamento que sempre, comigo sempre funciona, que é a coherencia, non? Dixeron, a ti nunha lingua que esmorece non te gustaría que a xente tivese a posibilidade de acceder a obras como pode acceder noutras linguas? Digo, que hijo de puta. Digo, sí, efectivamente, sí, bueno, pues entonces fai, non? Bueno, e dixo, que esperas a que o fagan outros? Non, digo, bueno, vamos a facelo, non? Entón superei esa dificultade. Entón, por que digo isto? Porque precisamente o que eu buscaba era facer algo que, aínda que a mí me resulte ultra pudoroso e ultra increíble, aínda a día de hoxe, que a mí me gustaría ou me interesaría de alguén. Eu teño moitos letrarios, por exemplo, Silvio, Chabuca, Violeta, non? Gústame moitos libros de entrevistas, teño un montón de escritores, tal. O que fixen foi facer unha obra a que cada un se enfrente. Como me enfrontaría eu? Pois eu supoño que faría eso, que leería o libro, o sea, por como son eu, que son tendente tamén son un pouco cuadriculada e sempre como todo por orde cronolóxica e non sei que. Pois supoño que leería, ou ben poñería primeiro o disco e despois pois iría ao mellor lendo e escoitando, Eu.
Pero sabes que non é necesario, porque, o sea, eso é como si non o lees, é dicir, hai xente ao que lle interesará lelo, hai xente ao que, a que non lle interesará porque prefire quedarse ca súa sensación da canción e co seu significado da canción. Hai xente, como eu, por exemplo, entre os que me encontro eu, que me gusta moito, que cree que pode ser interesante ter o teu significado, pero tamén coñecer un pouco por curiosidade, incluso por cotilleo, se me apuras. Rollo, hostia, que pensa aquí, non? Como a noite da deserción, por exemplo, non? Que é unha canción que escribín porque eu vivín eso. Vivín eso, non? E noto que a xente lle mola o cotilleo, lle mola, hostia, tío, non tal. Pero sí, eu supoño que faría así. Pero todo é válido, non sabes? Dime, chico. Iván. Entonces, perdemos a esperanza de ver a túa vertiente literaria máis adiante. Eu non teño vertente literaria. Pois iba a dicir a ver se facías algún ensaio ou tal, porque... Bueno, ensaio sí podría facer. Non narrativa ou... Non narrativa, sí, ensaio sí. Pero ensaio sí, o sea, toda formación, isto recordo moito o tempo que vivimos da socioloxía, a sociedade do rendemento, que estamos de... E digo, pois é só de valía moito para eso. Os que nos gusta escoitar, falar casi tanto como a cantar ou máis. Pois es que pasa, que eu, hai un problema de ser eu, que non sei vai o dos este, de ser como eu, ou como por exemplo Santiago, ou como por exemplo Xulián Hernández de Siniestro Total, ou tal. E é que, cando ti tes unha vocación, bueno, como tiña un pouco vocación para a investigación neste caso, e acabas dedicándote a outra cosa, como neste caso me pasou a min, ao final non eres nada. Nada. O sea, xa non eres música porque non tes, eu sempre me sentí un pouco fora, tampouco, sabes, eres unha eterna emigrante, eres como un emigrante. Non eres venezolana, nin eres galega, nin eres... Pois isto igual, non? Entón son como... O sea, a miña inadaptación xa de serie, de nacer de serie inadaptada, pois lle sumei isto. Entón, claro, eu teño moito pudor porque, honestamente, para que vexas que isto non é falsa modestia, se che son absolutamente sincera, tío, casi non leo a ninguén que estea vivo, tío. Leo tantas cousas que digo que tiña pánico a ser unha delas, a que a xente dixera. Claro, entón me parece que hai moita ousadía a hora de publicar. Mira, un día escritaba en Radio Nacional de España unha entrevista a un catedrático de literatura da Complutense e lle facía unha pregunta e dicen: vostede por que considera que a literatura do século XXI perdiu tanta calidade a respecto á literatura do século XX? E el dou unha resposta super elegante e maravillosa, dixo: mire usted, porque yo considero que a la gente le gusta demasiado escribir y demasiado poco leer. Entonces eu non quero convertirme en alguén que a xente pense que me gusta demasiado escribir e demasiado pouco leer. Pero non creo que por así, porque, o sea, xa con esa opinión... Iván, pero mira, un rollo, tens consciente de que eu sei que ti non é subjetivo, non? Sacou da boca, tío. Iván. Vale. Que sabemos que tens dos grupos, ele é medio quiñón, tío. Non hai máis, tío. Non hai máis. Alguén máis por aí? Vale, pois vamos cerrando. Mira, eu quero pedirvos desculpas por falar tanto, porque falei un montón, Ai, pero... encantados. Pois a mí non. A ver, alguén quere facer alguma pregunta máis? Eu teño unha curiosidade. Dígame. De onde ven ou como foi a conexión que tes con Euskal Herria? Ou con unha determinada Euskal Herria? Pero cando dis a conexión que teño con Euskal Herria, que te refires? Vas empadronar. Joder, porque me parece o territorio máis digno do Estado. Me parece o territorio máis digno do Estado. Me parece un territorio que entendiu que o curtopracismo... Eso sí que é unha utopía. O curtopracismo é estúpidos. Que pan para hoxe, fame para mañán. Que o único verdadeiramente importante é crear base social. Que a base social se crea no traballo... E que nunca tivo medo a ter partidos de ideas, que ten un amor propio do que nos carecemos total e absolutamente, porque esa falsa
ese rollo de como medio de amor propio que se vende agora é absolutamente falso e de feito non se traduce. De feito, unha cosa que a mí me xera incluso preocupación, se te digo a verdade, pero verdadeira preocupación, cando me digo, vivimos un momento genial, non? E que a música galega, e eu digo, claro, eu digo, hostia, pero hai unha cámara oculta, quer dizer, cando se pon en relación a isto como que a saúde do idioma, non? Por exemplo, eu digo, ai, mi madre, pero se nos vivimos no primeiro momento en que, en 600 anos, en que o galego é a lingua menos falada do país. O primeira vez na historia. Non hai ninguna correspondencia directa entre algo absolutamente industrial, como decía Gilberto, que xa marchou, porque xa pobre dixo, está fora, e a base real. Euskal Herria optou por ser los malos de la película, que é unha decisión super dura, eu sei, non? por ser fieles ás súas crenzas, por defenderse, porque sempre se defenderon, con maior ou menor fortuna, con maior ou menor pertinencia. Foi sempre unha defensa, igual que Gaza é unha defensa. E nunca se avergoñaron de defenderse. Nunca se avergoñaron de defenderse. E eu, que odio o ataque, admiro profundamente a quen sostén a defensa con dignidade. Creo que Euskal Herria é o territorio con máis dignidade do Estado e un dos territorios con máis dignidade de Europa. Sí que o creo. Eu teño dúbidas. Bueno, coñeces os entresijos. Mire, pero eso en botica coces e todo, pero eu non falo das cúpulas. As cúpulas son cúpulas, E as cúpulas, por definición, falo da base. E na base tamén. Joder, pois entonces non xa, tío, que nos veña aquí con un Kalashnikov e que nos valen a todos. Home, mira, vou dicir unha cousa. Eu, en Euskal Herria, son unha fulana máis. Sabes? A primeira vez que fui a Euskal Herria a tocar, dixen, aquí ni Dios dice ni que yo soy rebelde, ni que yo soy nada. Aquí son unha fulana calquera. Baixábame do escenario e hostia, joder, puta madre. Punto, pelota, comprendes? Primeiro, o propio modelo de muller. Eu non estou de acordo contigo nunha cuestión, mira. Eu pasei por Lizarra, pasei por Euskal Herria, por toda Euskal Herria. Eu vin en Euskal Herria máis homes con carritos de bebé nos parques, nun parque de 100 que aquí se xuntas os de toda Galiza. E iso é unha realidade. E iso é unha base. E iso é unha educación para os nenos. Porque os nenos ven isto. Entón, sí, o creo. Sí, o creo. A panacea? Non. Inmensamente mellor? Sí. A moitos niveis, sí. Eu sí o creo. Temos moitas contradiccións, Pero, joder, evidentemente, quen aguanta unha peneira fina? Quen aguanta unha peneira fina? Se a corrupción é inherente á condición humana. Pero, hostia, tío, nós non aguantamos unha peneira gorda. Nós non aguantamos un cribo. E iso, tío, se non somos humildes, comprendes? Eu o considero así, E non podemos compararnos co pasado, tío, hai que comparar o presente, tío. Sabes? Non sei. Pero bueno, eso son cuestións xa moi complicadas, quer dizer, para min si é igual que América Latina é unha... Para min América Latina tamén foi sempre un símbolo de resistencia, joder, claro. Sí, hai mierda, claro que hai mierda, joder. Pois eu che contar a merda que vexo todos os días. Cando a xente come a música galega, eu digo, pero, joder, claro. Cando estás dentro, sabes? Pero, joder, sí, obviamente, se ti a priori dices, hostia, pois vexo máis lógico que se identifique con Euskal Herria que con Cataluña. Sí, non? Sí. Primeiro, a pirámide sociolingüística é máis parecida a nosa que a de Cataluña, non? Pode ser, pero... Home, pode ser non, de feito, na de Cataluña é invertida. Pero, bueno, seguimos tendo lenguas minoritarias, as dúas, e movimientos sociais en Cataluña tamén hai fortes, e en Galicia tamén. Eu non veo tanta diferencia entre Galiza e Euskal Herria. Non veo tanta. No. Pero ti onde eres? De Euskal Herria. Vale. Sí, no. Vale. Non coñeces o suficiente.
Seguro que no. Nin eu a ti, nin ti a mí. Poderíamos... Claro. Pero bueno, hai que intentar ser xustos, hai que intentar ser xustos porque cada un temos a nosa realidade, pero despois hai unha parcela de realidade, joder. Efectivamente, en Euskal Herria hai miserias e hai vergoñas e hai de todo, pero joder, non se pode comparar e a vista está, joder. Mira, podemos falar de cuestións tan simples como cal é a evolución do euskera nos últimos 20 anos e cal é o galego. Sí, pero aí tamén temos si comparamos a diferencia da inversión brutal que se ha feito no idioma en Euskadi, a mellora é unha victoria casi pírrica. Cuidado, estoy exagerando un pouco, Todas as victorias son pírricas actualmente, en serio. Ni siquiera sendo una victoria. Ni siquiera, porque... Sí, efectivamente, pero joder, tampouco podemos obviar certas realidades, joder. Sí, o impulso importante. Hostia, tío, houbo dignidade, tío. Que houbo cagadas, hombre. Millóns. Pero houbo valentía, tío. Pero en Galicia non falta dignidade. Eu non penso que en Galicia falta dignidade. Mira, tío, Levo 20 en vez de años... tomar café aquí, en serio, te animo a tomar café en outros sitios, tío, en serio. É que, claro, eu enténdote, porque ao final estamos facendo o mesmo. Eu vou a Euskal Herria e vou a onde vou. E ti vas a Pesa Galicia e vas aquí. Home, me cago, claro, malla, que... É por iso, tío, é por iso. Non vamos a debatir. No. Que máis xente aquí. No vamos a debatir porque non tal, pero é que estamos, o sea, é verdad que creo que non hai debate. Se ti ves aquí, e eu vou a Valencia, e vou a Benimaclet, e vou a... Joder, neno, claro, sabes? E vou a Algasteche de non sei que, e ao pub de Belfast de tal, e a... Claro, e de repente todo o mundo lee un montón e coñece non sei que e ten esta foto en vez de la de Beyoncé. Home, claro, hostia, dices, Galiza, están aquí. Pero tío, non somos apestados, non somos apestados, que suman imputaciones en mi caso. Entón, hostia, tío, isto non é Galiza, No. Isto é o que quixéramos. Isto tamén é Galiza. Non é Galiza, tío. O sea, vale, pois entón, aparte de Euskal Herria, dicen tamén é Euskal Herria. Entendes a historia? O teu desencanto. Un non se pode desencantar nunca tanto en outra terra como na propia terra. Sabes? Ti nunca te vas a desencantar aquí como en Euskal Herria. E eu nunca me vou a desencantar en Euskal Herria como aquí. Isto é así, isto é a realidade. Porque non che doi tanto. Por moito que che doi, eu non che doi tanto. Por iso a mí me jode máis cando se equivocan os que eu voto que os que non voto, entendes? Porque che doi máis, porque a eses que eres e se outros poden palmar e incluso tomas unha cerveza. Entón, a historia é, aquí, isto non é Galiza, tío, en serio, isto non é Galiza. Porque aquí estou eu falando e apenas coitándome. Na Galiza verdadeira, eu, igual por lo de agora, por 12 meses máis, me deixan andar pola rúa. Sabes? Pero igual menos mal que nos queda Portugal dentro de 12 meses. Entonces, no, esto non é Galiza, tío. Porque isto é unha inmensa minoría. Apestada e... Isto non sei onde eres, pero isto non é nin Burana. No. Esto tamén É verdad. Esto tamén é Galiza. Porque Galicia... A ver, eu vim de Ourense, cando cheguei aquí eu alucinei que todo o mundo falaba galego. E ali, eu tiña prohibido falar galego no colexio. A ver, non son tan... Son maior, pero non son carcas, non era así, pero... Pero claro, pero eso é como se vas a UGT ou a tal, e te crees que todo o mundo é sindicalista ou se vas a PSOE, Isto non é o que... Non, sabes? Non é así, e de feito é tan fácil como que somos o único territorio, e agora sí que vou dicilo con medo de equivocarme, porque creo que é un dato que non teño, que non contrastei, pero estaría por dicirche que somos o único territorio que desde 1936, salvo un momento aí que tiveron que saltar trens por todos os lados, entonces, levamos gobernados polos mesmos. Pero polos mesmos, tío. Por un furado, o sea, falamos de estar gobernados por Franco. A un ministro de Franco, al colega del ministro de Franco, al outro colega del ministro de Franco. Hostia, tío, dime que outro territorio no Estado español se marca esa... Bueno, vos no, tío. Joder. Bueno, tampouco che vou a discutir a ti, que aí sí que eu me aparto, Le va gobernando o PNV
toda a Bueno, puta sí. vida, menos un momento Bueno, lo que mismo. o PNV Sí, bueno, pero mira, son mapa municipal e é bastante o PNV é un partido de dereita que ha evolucionado e eu penso que o PP de aquí e soy moi constipado Fernando, sí. no mismo PP que hai en outras partes de España. Aquí Vox no rasca Vox. Eso es lo que nos venden. Vale. Luego lo venden. Creo que é un debate para unhas cartas. Sí, Quedades, discutídelo, espero que te comprendas. Pero mira, eu ao final sempre teño a traxedia de que acabo falando sempre de todo menos de música. Non me importa, é a miña tendencia natural. Volver a decir, gracias por vir, gracias por estar, creo que non quedou nada, simplemente vasme permitir, e con isto pecho non hai debate. Vou corrixir ao profesor, que me fai moita gracia. Pero vale, aquí e nos outros 8 discos hai moita filosofía, moita antropoloxía e moita filoloxía. Gracias.